O triatlón 113 Swimrun and Ride será o protagonista do domingo en Sanxenxo. Máis de 200 atletas participarán nesta proba, que inclúe unha competición de media distancia. Comenzará a las 8 de la mañana en la playa de Silgar, en un circuito de natación que será de dos vueltas para completar 1900 metros. El ciclismo será por el Paseo de Silgar, que será un tramo de enlace hasta la rotonda de Baltar, y desde allí toda la carretera de la costa en dirección a la Lanzada, entrando en la VG, en la vía rápida, completar 90 kilómetros. Una vez finalicen ese circuito, se dispondrán a hacer la carrera a pie, una media maratón, 21 kilómetros y 97 metros, que será por los paseos de Silgar y Baltar. Este ano incorpora ademais unha novidade, o triatlón olímpico no draft, puntuable para o Campeonato Galego. Serán 1500 metros de natación, 45 de bicicleta y 10 de carrera a pie por los mismos recorridos y que se juntará con la media distancia, pero finalizarán antes. No media distancia participarán Sonia Pariente, Vixente Campioa e Ismael López. No olímpico atópanse nomes como Miki Acosta ou Begoña Arranz, atletas coñecidos que non queren perderse unha proba deste calibre. El deporte ligado al turismo y el turismo ligado al deporte para un destino como Sanxenxo es súper interesante a la hora de, digamos, bueno, pues alargar un poquito as temporadas, ¿non? La organización de todo tipo de eventos deportivos, sociales, culturales que se puedan producir en Sanxenxo y que ayuden a promover este destino, a promover esta plaza de la que formamos parte y nos sentimos orgullosos. O sábado 20 pola tarde comezarase o check-in para as bicicletas e a recollida de dorsais. A proba propiamente dita arrincará o domingo ás 8 da mañá para os nadadores masculinos. As nadadoras sairán 10 minutos despois.